da noite, unha bexagra que renxe no cuarto do fondo, unha sombra entrevista, unha voz na escuridade, unha luz no retrovisor, unha mancha sospeitosa nun pulmón. Unha parada menos para o inferno, unha visita incómoda, unha vertixe que non se cura con pastillas, un sol que queima nos ollos, un frío que atravesa os ollos, unha mentira coa que hai que tragar. Unha corda que rompe sobre o escenario, unha nota que rompe un acorde, un puño que rompe os dentes, un bulto extraño no peito, un mareo no cuarto de baño, unha tremenda gana de mexar. Unha mirada que te esquiva, un silencio que se estira, un día que se parece a outro, un home que se parece a Orestes, un abismo imaginario, unha onda que se rompe encima. Unha mensaxe da caixa de aforros, un recordo que estaba enterrado, unha vergoña que ven do pasado, unha palabra máis alta que a outra, un frenazo que se rebenta os tímpanos, un café amargo como o lume. Un comentario desafortunado, unha resposta que brilla sobre a pantalla, un idioma incomprensible, un teléfono que nunca soa, un teléfono que vibra, e vibra, e vibra, e vibra, e vibra, e vibra. Unha bañeira, un enchufe, un cable pelado, unha mala idea que se fai boa, un baleiro no estómago, unha carta de tráfico, un discurso enlatado, unha noticia na prensa, a mesma outra vez. Unha mirada ao calendario, unha mañá fronte ao espello, un líquido que escorre polo fregadeiro, unha pregunta 3 veces, 1000 veces repetida. Estamos sós, estamos sós, estamos sós. Una figureta blindada, 6 tipos dentro.